O alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, exerce xa como presidente da Mancomunidade Barbanza Arousa, tras o pleno da entidade no que se oficializou o traspaso de poderes. Colle o testemunho do seu homólogo de Ribeira, Luís Pérez Barral, quen ocupou este cargo durante 2024, no que se afrontaron importantes proxectos, como foi o da implantación do sistema de calidade turística. Un proxecto que a Mancomunidade de Barbanza Arousa implementou de maneira exitosa, onde temos xa 49 empresas que certifican que o destino Barbanza Arousa non é só un foco de atracción de visitantes ao longo de todo o ano, senón tamén que temos importantes empresas que están facendo un traballo importante para mellorar a calidade dos servizos que se lle presta ao turista no noso destino. Tamén temos que destacar a diagnose que fixemos como destino turístico intelixente e acadamos un distintivo que imos recoller a próxima semana en Fitur. E, ademais, somos a primeira entidade supramunicipal que ten ese distintivo en todo Galiza. Bustelo asume a presidencia de Barbanza Arousa con importantes retos por diante, entre os que se atopa a desestacionalización do turismo e a mellora das súas potencialidades a nivel gastronómico, patrimonial, cultural e medioambiental. Imos continuar levando a cabo a estrategia que se está efectuando nestes últimos anos de consolidación do produto turístico a través da potenciación do turismo enogastronómico, turismo de festivais, coa cita anual de paisaxes sonoras, a consolidación do Camiño de Santiago e o turismo activo, así como a aposta polos eventos deportivos, como antes se mencionaba. No eido do turismo enogastronómico continuaremos coa execución dese plan de sustentabilidade turística, viaxe a través dos sabores, a través do que se levarán a cabo diferentes actuacións para que o visitante se sumerxa no pasado e no presente enogastronómico da nosa comarca. A creación dos Museos da Conserva e da Salgadura, a realidade aumentada no barrio dos Cataláns, a creación das aulas enogastronómicas, así como rutas que vinculen estes recursos e as visitas a adegas e conserveiras permitirán que o visitante viva unha experiencia diferencial e de alto valor engadido. A entidade aproveitará tamén a semana que ven a celebración de Fitur para traballar pola consolidación desta comarca como un destino turístico apetecible, non só para o turismo de ámbito nacional, senón tamén para o internacional.